Juan Manuel Casares Gándara será investido caballero da Orde de Santiago. Juan Manuel Casares Gándara, director da Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia e Vega, será investido cabaleiro o próximo 18 de, de xullo durante a celebración do 24º capítulo xeral da Orde do Camiño de Santiago. Esta orde religioso-militar fundouse no ano 1170 no Reino de León, ca finalidade de formar como militares para proteger a súa provincia os cidadáns que se arrepentían de levar unha vida licenciosa. Casares Gándara é licenciado en Veterinaria e en Ciencia e Tecnología dos Alimentos. Ademais, é o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe do Ribeiro e da Asociación Ruta do Viño do Ribeiro. Entre as súas publicacións destaca o libro Pensamiento Político de Florentino Cuevillas. Hai ademais colaboracións de opinións en prensa escrita.